Moi ben, para Ourense Sur vou logo, Veña, porque anda Gaspar volta. vai... Veña, pois aí... A coñecer a familia e os amigos. A ver, onde están os parientes de Gaspar, os amigos de Gaspar? Oye, esto de Izan, de onde ven? No sé, solo soy amiga. A ti es amiga. ¿Qué me puede dar datos de Izan? Ti debes de ser familiar, pero muy directo. Espera, díseme pasar para aí. Debe ser un familiar muy directo, ti ves sendo, por lo menos a mamá. Efectivamente. Aí dá. A ver, eu de Gaspar, Izan. Nombre artístico. Hai un nome artístico. Xa, el gustolle. Te moi artista este rapaz, eh? Muchísimo. Isto... Oye, ti que so pai? Sí. Isto da gorra? A gorra sempre ven xa co couso do show que fai el. Pero el naceu ca gorra, quero dicir. Non tiña gorra. Ti de pequeno non lle puxeses gorra. Non foi ningún trauma infantil. Quedoulle a gorra posta aí e nada máis. Fuera, Ya pois non quita a gorra. nada, nada. Bueno, Que cousa do couso dele, entonces le vai a. Vale, pero cando está na casa, quitará. Na casa quita a veces, claro. Cando ducharse todo, terá que quitar. Ten razón. Bueno, a ver si nos leva de paseo Gaspar Izan por esas terras sempre maravillosas e lindas do sur de Ourense. A ver, Gaspar. Hola, son Gaspar Izan, recanteiro de Ourense Sur. Queredes coñecerme? Pois vide por aquí. Hola, son Paco Gallego, compañeiro de aquí de o amigo Gaspar en Gallego Estilismo. Teño que dicir que traballa connosco en momentos puntuales. Ele é moi bo estilista, pero como compañeiro, xa sabedes, un pouco liante. Espero que non monte das súas en Recanteiros e nos desde aquí, desde logo, que lle deseamos moita suerte para que gane, non? Estamos aquí en Monterrey, onde é Gaspar Izan. Gaspar é un tío con unha personalidade moi marcada. Como di Paco Gallego, é moi liante. Sempre está disposto a liarte para ir cenar, para ir de festa, para ir comer, para calquer cousa. Desde aquí mandamos o noso apoio e toda a suerte do mundo. Antes de dedicarse á peluquería, Gaspar Izan dedicábase á atención das persoas maiores. E dende aquí, dende a residencia Montebarrio de Ríos, desexámoslle toda a sorte do mundo. Que maravilla. Veña, Gaspar, deseamos que o fagas ben toda a familia. ¡Ánimo, Gaspar! Bueno, apoio non...